Nós temos un SMS, así que imos velo. Tes un email, como decía a película. Aí estamos. A min gustame o Windows XP e non quería cambiar. Perderei moitas posibilidades novas importantes como usuario doméstico. A verdade é que moito non se perde. Se un ten un equipo que lle funciona ben e que ten máis de 3 anos, non lle compensa deixar o XP porque xa é o equipo que lle funciona ben. Cando merca un equipo novo, é o momento de pasarse a Windows 7, porque senón iso, un investimento de 120 euros ou de 200 euros por un sistema operativo non paga a pena en absoluto, porque para iso, por un pouquiño máis, merca un ordenador novo que xa teña o sistema operativo. E ao fío do que dicías antes de Google, houve unha anotación outro día en Microservos moi interesante sobre ese mito que hai moita xente que ten Google de páxina de inicio e pensa que Google é a portada de Internet. Ah, sí, eso pasa moito. E falaba do tráfico que tiña Google e realmente empeza a ser así, que a xente toma Google como Internet. De feito, eu lembro unha enquisa que publicaron na internet hai uns meses na que lle preguntaban a xente pola rúa que faría se de repente desaparecese Google. E a xente decía que sen Google non podía facer nada porque precisamente entendía o sinónimo de Google igual a Internet e só un dos consultados soltou, pois en vez de Google usaría Yahoo. Porque competencia nos buscadores tamén. Non imos ser apocalípticos neste tema. Outro día temos que falar dos sistemas operativos libres, porque son unha moi boa alternativa. Pero bueno, ti que nota lle das ao tema do Windows 7 como experto? A verdade é que nun principio xa lle dou un 9 alto. Un 9 alto? Sí, porque o feito de que instalalo, que no máis do 90% dos equipos non pida ningún só driver, ou seja, que funcione todo o hardware, todo o que temos conectado ao ordenador, que funcione a primeira, iso é xa un punto moi importante a ter en conta, porque precisamente o Windows Vista, un dos problemas que tiña era que incluso había memorias USB que as pinchabas e non as lía. Había cousas que eran bastante sorprendentes. E produtos que saíron un ano despois do Windows Vista, aínda as aplicacións que traían, por exemplo, para ver a televisión e cousas así, non eran compatibles co Vista. Iso era un pouquiño nefasto. E agora co 7 puxeronse as pilas e incluso a aplicación que ten de Media Center pois é compatible coas tarxetas de televisión, de maneira que podemos ver a tele nunha aplicación que usa todo o mundo a mesma, que podes gravar, podes programar as cousas, e así pois mesturan un pouquiño máis o que é a multimedia e xa entendemos todo como un produto integrado no propio sistema operativo. Moi ben. Estupendo. Marcos, moitísimas grazas, como sempre. Graciñas. Moi revelador. A semana que ven volvemos falar de novas tecnoloxías de internet. Graciñas. Dos erros se aprende, Quer decir que aquí os de Microsoft puxeron as pilas e ao final parece que acertaron.